un bo poeta, un bo amigo da estrada, unha persoa que sempre está disposta generosamente a estar connosco, comprometida, con responsabilidade no idioma. Falo do poeta Xoán Xosé Fernández Abella. Moi boas tardes. Moi boas tardes, compañeiras e compañeiros, amigos todos. Gracias, David, por as túas eloxiosas verbas. Vou ler un anaquiño que tamén continúa na defensa do idioma e no mal que naqueles tempos, sobre todo, se facía na escola, porque se ignoraba totalmente o galego como idioma culto, como idioma que xa sabemos co é en todos os sentidos. E eu diría ya castelao, xa que me oye, que pasado moito tempo os meus alumnos en Ortigueira lles dixen, eran de sétimo ou octavo, non tedes que ter complexo ningún, vos coñecedes o castelán, que o idioma deles é tamén noso, e conocedes o noso, que é o galego. O terciño que vou ler di así: o neno galego que vai á escola fala unha lingua diferente, pero semellante a do mestre. Unha lingua que non é a dos libros nin a das cartas que se reciben na casa. O neno esforzase en falar na lingua do mestre, que considera superior á que falan os seus pais. O neno deprende a decir moitas cousas sen saber ben o que di e sen comprender ben o significado das verbas que pronuncia. A interferencia das dúas linguas rebaixa o desenrolo espiritual do neno porque non sabe falar na lingua do mestre e ten vergonza de falar na lingua que mamou. O neno non é dono de ningunha lingua porque o idioma imposto non logrou matar o seu idioma natural, pero logrou degradalo. O neno perde a expresión espontánea do pensamento e sofre un complexo de inferioridade que non o abandonará mentras viva. O neno que sofre os efeitos do bilingüismo e non pasa polos grados superiores do enseño perde aquela originalidade verbal que conservan os analfabetos intelixentes. Resulta inferior a un analfabeto. O neno coida que non se pode escribir a lingua que fala e que somente se escribe o castelán. O neno perde na escritura os poucos recursos de expresión que aínda conserva para falar. O neno deprende a escribir 4 frases en castelán e con elas ten que amañarse. O neno galego, aínda despois de chegar á edade adulta, endexamais deixa nunha carta o cuño do seu carácter ou da súa personalidade. O neno final é que a lingua imposta non fecunda o campo das ideas, é que os galegos aldeáns van perdendo pouco a pouco os coñecimentos escolares e despois de saberen ler e escribir trócanse moitas veces en analfabetos. Eu sei todo isto porque o experimentei e porque foi comprobado noutros países semellantes ao noso. Eu tamén son fillo do pobo e fun á escola sen entender ben a lingua do mestre e tamén vin como 3 compañeiros de fala castelán eran os máis adiantados, e non porque tiveran máis talento, según comprobei máis tarde, senón porque falaban a lingua do mestre. O neno galego non sofreu esta mágoa. A nosa generosidade podía ser tan sublime que aturásemos o sistema nivelador do enseño como nos tempos máis recuados da monarquía borbónica, pero non admitimos que a República Democrática siga inzando a nosa terra de mestres forasteiros que desconocen a fala dos nenos que deben educar e instruir. Para que comprendades a fondura deste crime, abonda que contemos unha anécdota. Chega un mestre andaluz a unha escola galega. O mestre non entende a fala dos nenos e os nenos non entenden a fala do mestre. O mestre dibuxa unha cunca no encerado e pregúntalle a un neno: como se llama lo que acabo de dibujar? O neno non contesta. Entón, o mestre andaluz quer axudarlo. T-A, ta, Z-A, sa. E o neno contesta: cunca. Entón, o mestre, que non sabe o que dixo o rapaz, ceiba unha gargallada. Esta gargallada
de aparente iniquidade é, non embargantes, un tiro que o neno recibe no centro máis nobre do seu espírito, unha ferida cicais incurável.